A pesar de los niños, los deportistas. Gracias por volver a estar aquí, porque ya peregrinamos a este monumento, ahora ya convertido en pedra para siempre, permanente. Penedo eran a su vida soñando, pensando, trabajando por una Galiza, por unos pueblos de España mejores, con más libertad, con más justicia, pero a dictadura. Ese golpe fatal do 36 rematou coas súas vidas. Inda que é verdade que morren, pero a súa palabra manténse para sempre. Por iso xa digo que estamos aquí. Eles fican como parte nosa. É unha das frases que están aquí gravadas para sempre. Considerámolos nosos. Doenos non coñecer os seus nomes e queremos, e hoxe volvemos a berralo dende aquí, queremos coñecer os seus nomes se é posible. Pero no noso corazón xa o teñen. Eles neste espazo simbólico que é sempre o adro, o campo da festa, a igrexa, o cemiterio das nosas aldeas de Galicia, neste espazo simbólico, levan xa moitos anos compartindo con nós momentos de esperanza e tamén momentos de dor. Pero queremos que hoxe a nosa parroquia tamén os considere aínda con máis forza, con máis enerxía, membros da nosa comunidade. Estamos en débeda con eles. E como este desexo de paz non vai a ser posible mentras non se faga xustiza e non se poida darlle ese soterramento digno que eles merecen e que merecen as súas familias, porque arrebatáronllos e nos queremos que volvan tamén as súas familias. E así nesta paisaxe que sempre é capaz de transmitir xeneración tras xeneración os nosos ancellos, as nosas ilusións, nesta paisaxe eles van seguir con nosotras e con nosotros. É un exemplo aquí en Santa Mariña, podía ser en Vilarrase, vai ser algún día en Fervenzas, hoxe tamén en Aranga. Por desgracia son moitas fosas na nosa terra que están esquecidas a veces. A morte dura e a deles foi aínda peor, pero aínda é máis triste o esquecemento. Non é o seu caso. Aquí en Santa Mariña mantemos viva a súa memoria. Por iso hoxe é un sinal deste agradecemento a eles e ás súas familias pola súa loita a prol da liberdade, da xustiza, da igualdade no medio de nós. Gracias a eles, gracias ás súas familias e gracias a todas e a todos nosoutros que os levamos no corazón. Un do seu pai, Xaime da súa nai, realmente sempre estuvo marcada na memoria desta parroquia esa estampa arrepiante de cando os trouxeron aquí en carros dendo lugar donde algún mesmo expirou. Agora Xaime e Antonio vannos tamén dicir algo de como lembran aquel momento. Muy buenas tardes.
Ese nos encontró mi mamá cuando iba por parte a las 5 de la mañana. No alto por tu vez. Allí estaba, cuando pasó una señal así en la carretera, para que pasara Caladiña sin darse. Entonces yo acuerdo de todo, de todas esas cosas, que era un niño pequeño. Todo eso, lo que alegra a mamá de señoras que están. Meu pai e a mãe, nós a Guardia Civil, estuveram para que fomos buscar um carro. A divisão da província, o Marco, que chamava. E trouxeram-nos todos os seis do carro. Aqui casualmente estão cinco. E outro levaram. E isso é tudo. E agradeço a todos. Apropiado por distintos poderes, hoje liberámo-lo um pouco. Para mí es muy emocionante estar aquí porque este lugar leva o nome da miña filla, Mariña. Vou ler un texto que fixen hai tempo en homenaxe a unha das víctimas nesta zona que foron paseadas pola Nacional 6, Mercedes Romero Abella, pero saen moitas máis persoas victimizadas. O mantón da mestra. No outono de 1938, Mercedes Romero Abella, moza mestra de Monelos, cando tiña xa todo preparado para fuxir o exilio, despois de ser fusilado o seu home, o socialista Francisco Mazariegos, foi separada dos seus dous fillos pequenos, un neno e unha nena, na súa casa da Coruña, por uns homes de escuro, para ser paseada e finalmente arrebolado o seu corpo desde a ponte da Castellana ao río Mandeo. Antes de que se descubrise o cadáver na costa do Sal, apareceu o seu mantón de loito ensanguentado. A súa irmá política foi recollelo e acudiu á comisaría de policía para preguntar por ela. Ante a resposta cómplice de que non sabían ali nada dela, tiroulles aos pés o mantón da mestra como viva lección de dignidade que sobreviviría nos seus fillos orfos. Sito Carracedo por interpretarnos tamén con esta dignidade
esta música que sin dúbida está ayudando a mantener viva esta memoria, esta presencia, este sangre de estos amigos que están aquí con nos desde hay tiempos soterrados. También hay que dar las gracias a Baldi, o escultor. Todas y todos somos ya familia porque nos mueve a misma aspiración que de una vez por todas se faga a paz a través del reconocimiento, de la dignidad, de ese deber de justicia, de poder soterrar dignamente a estos ciudadanos que conviven aquí con nos. Con esta pedra, Baldi también está colaborando a mantener viva una memoria. Y ahora tenemos aquí o teniente de alcalde del Concello de Guitirich, Jesús Veres. Todas y todos vinimos a título personal, que es importante. Antonio Fernández, muchos años, presidente de esta comunidad, de esta parroquia. Gracias a él y a los vecinos y vecinas estamos restaurando, recuperando este espacio. Quédanos ainda esa zona oscura donde están estos amigos y compañeros soterrados. Por eso queremos también dar luz en este espacio, en esa fosa, como fichemos en todo este lugar. Y otros dos vecinos íbamos a depositar no nome da parroquia, da comunidade, de todas e todos nós, estas flores de agradecemento. Comisión de Memoria Histórica da Coruña por achegarse aquí e traguernos esta testemunha firme, este penedo para estas paraxes, non só Santa Mariña, tamén a Castellana, Aranga, que vivimos cada día este drama a través da presenza para sempre destas persoas. Eles tamén nos van explicar un pouco o seguinte percorrido.